Publicado o Plan Xeral de Explotación Marisqueira para o ano 2018, no que se recollen 94 plans específicos presentados polas confrarías. A principal novidade deste ano é o Plan Específico de Explotación dos Pósitos de Muros e Noia para o marisqueo a pé en zona de libre, que permitirá ás entidades traballar as praias da banda norte durante todo o ano, en lugar de outubro a marzo. Búscase así o ter un maior rendemento na xestión do libre marisqueo, a través do proxecto deseñado conxuntamente polas súas confrarías e que concorreu ás axudas dos GALP 2017. O plan contempla ademais a incorporación de 200 novos permisos de explotación para o marisqueo a pé e de 24 novas embarcacións coa modalidade de marisqueo a flote con vara. No que respecta ás vedas, a da nécora estenderase do 6 de xaneiro ata o 30 de maio. O lumbrigante permanecerá vedado nos meses de abril, maio e xuño, mentres que a da langosta comezará en outubro ata fin de ano. O DOGA publica tamén a orde dos plans de xestión de recursos específicos, o percebe, a navalla e o longueirón, o ourizo, a peneira, as algas, anémonas e poliquetos. A Consellería aprobou un total de 136 plans de xestión para estas especies, entre os que destacan algunhas novidades, como o plan para o ourizo mediante mergullo da Confraría de Muros ou o de algas de Vilanova.